Que non se diga que non teño ganas de aprender. Cuns compañeiros como estes, a música non se nos pode resistir. Hoxe imos encher o programa de notas musicais, de acordes, de melodías e, como non, de palabras que entoan perfectamente coa nosa música. Veña, outra vez. 1, 2, 3 y... Na primeira estrofa a melodía ven de Moaña co mestre gaiteiro Xavier Blanco que nos levou polos infinitos sons da música no seu estado máis puro. A natureza e o home alíanse para facer música. E botamos a segunda xuntando tradición e modernidade. A caza das palabras máis musicadas viaxamos a Ordes e a Padrón. A música e a palabra de Dios que te criou e os regueifeiros Pinto de Herbón e Luís o Caruncho. O retrouso final da canción de hoxe tráinolo a Ave Rábade con jazz galego. A música universal en Pontevedra. Para vir a xunto a min, para vir a xunto a min, vai lavar a cara, vai lavar a cara, vai lavar a cara, galopín. Palmero sube a la palma, que la pudiera coger, que la pudiera pillar. que se asome a la ventana. Las mozas del pueblo ya se han escapado, riau, riau. Voy que sapete. Uy, Dios, no. A ver. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro e lungo per noi. Singing do-a-dee-dee-dee-dee-dum dee-dee-doo. She looked good. Look good. She looked fine. Looked fine. Non fai música quen non quere, non si, Xavier? Pois sí. Cal é a orixe da música? Bueno, existen varias teorías, pero unha que me convence moito a min é que nun principio o ser humano copiou os sons da naturaleza. Xa na natureza podemos atopar instrumentos? Temos os asubíos e os chamos, que son estes que vedes aquí, que, bueno, consiguen o sonido mediante un soplo directo. Por exemplo, a curuxa, que é un bugallo do carballo, con ela podíase imitar a curuxa, por eso lle chamamos curuxa. E son así. Tamén podemos conseguir sonidos co capuchón da landra. Algún dos chamos máis característicos, neste caso é a corna, como estamos en zona de mar, que se empregaba para avisar normalmente a xente. Bueno, pois o seguinte paso sonoro témolo representado aquí neste panel, onde están os cantores, como ves, que eran os útiles cos cales xa se conseguía facer unha melodía. Un dos primeiros cantores ligados ás labouras do pastoreo, que o tirulirulí. Se te fixas, é unha palla de centeo moi finiña, coa que incluso se apaciguaban as bestas. O pito pastoril, feito de cana, das primeiras flautas. A gaitela. A gaitela? Este que é o corno dunha vaca. Un corno dunha vaca ou dun boi con un cantor de cana. Temos os toques, e son os útiles cos que se consigue o son mediante un golpeo, un sacudido, etc. O repenique. Si ves, ten unha boliña de bugallo tamén dentro para separar as diferentes canas. O peido de galiña. Peido de galiña. Chamas así este? Sí. É un ovo oco con cereal dentro e, sabes, aferruxado por medio dunhas pallas. E isto se empregaba moito para acompañar as cantigas de Berce. Mozo, que estás fora... Que incluso con pelouras se pode facer son. Facer música con pedras. Música provén do latín música, palabra que ven do grego mousa, que significa deusa, pero tamén canción ou poema.
Fai referencia ás musas, as 9 fillas de Zeus que dominaban a ciencia do universo e eran as deusas da música e da poesía. Segundo a mitoloxía, traíanlle a inspiración ao poeta e facíano cantar ben e con elegancia. Outro tipo de instrumentos son os relacionados co traballo. Sí, penso que falas dos instrumentos pobres. Bueno, normalmente tocábanse nos botiforas. Que son os botiforas? Bueno, os botiforas eran unhas festas que se facían para celebrar o final dun traballo, un pouco como gratificación aos traballadores. Na construción do medeiro empregábase a forca para producir este tipo de sonidos. Había un botifora moi bonito que consistía en ir probar o viño e sacudir as cuncas cando o viño estaba bo. Temos a gaita de cana. Esta é unha gaita? Sí. É unha gaita de cana da que xa se atopa a documentación dende o século XI. Aquí en Moaña vense empregando dende hai moitos séculos, pero bueno, hai unha época que foi moi notoria nesta gaita, que foi na época da fame. Entonces a xente con poucos recursos empregaba o ingenio para facer este tipo de gaitas e entonces a consideramos a raíña dos instrumentos pobres. Señora María, señor Manuel, castañas asadas e viño comer. Piano. Violonchelo. As maracas. O violín, o cencerro. O vibráfono. Trompeta. As castañolas. Pandeiro. O trombón. A caixa. Acordaste con cantos anos empezaste na banda? Eu debín de empezar con 6 anos ou así. Eu por aí empecé, bueno. Que ben o pasamos naquelas épocas, non? Por ir hasta temos ido a tocar sin instrumento. Mima. Ti cantos instrumentos tocaste? Mima, eu toquei 4. Mira, empecei co clarinete cando empecei. Despois pasei a trompeta, a trompa, a tuba, a percusión, toquei todos. Toquei normal todos, pero bueno, pois, fixen o que pude. Ou eras ti o mellor ou eras o máis malo. Era o máis malo, joder, o que pasa que aproveitábame para situacións onde había unha flaqueza. Ainda que peor era a procesión, porque a procesión ir detrás do santo e a paso de Tortujo e os intercambios co bando de Albacete. Manu e Vicente son de Praderrei, en Campolameiro, na comarca de Pontevedra. Campolameiro é coñecido sobre todo polos seus petroglifos, gravados rupestres declarados monumentos histórico-artísticos. Foron épocas bonitas, pero ao final xa quedei hasta os huevos da música, macho. E dos instrumentos pobres de Xavier Blanco, a trova e a poesía improvisada da regueifa, unha arte popular de facer cuartetas retranqueiras. Un combate a dúas voces ca palabra e co verso. Un desafío para este cazador. Imos aprender a regueifar con 2 mestres do oficio. Para ti é festa sempre, eu ben sei o que che pasa, pero logo caruncho hai ten que te levar pa casa. Xa se interrumpe, macho, este intre de lejía, porque achejouse no matía. A ver, como se chama isto que facedes? Isto como unha regueifa, como un desafío. Como unha regueifa? Sí. A regueifa, hoxe en día coñecese isto que facemos o compañeiro, pois rifamos ou contraversiamos a través dunha estrofa chamada cuarteta que ven da loita pola regueifa en sí, porque a regueifa en sí era o pan de boda que se repartía nos casamentos aquí na nosa terra. E eses dous homes que se poñían a controversiar facían un do dialéctico que gañaba aquel que daba a última estrofa na boca e o que gañaba levaba como premio o dereito de partir e repartir a regueifa. E chámase regueifa en toda Galicia? No. Sí, vamos a ver. Por nosa controversia, pero... No, para nada. Sí, chámase regueifa, isto que facemos nós, a modalidade irónica, satírica, con sarcasmos, é regueifa. Depois hai unha máis lírica, que se chama brindo, que tamén se facía nas bodas, pero era unha loubanza, era unha loa. Non era unha pelexa encarnizada como pode ser a da regueifa.
Nós tentamos moderar a linguaxe, pero os vellos regueifeiros eran heavies. O brindo, si, o brindo que da parte do cobrar, eso si é un aluguance, xa non é regueifa. Utiliza a mesma estrofa, pero ten unha linguaxe moito máis mesurada. Non se chama regueifa en toda Galicia, non estou de acordo, para nada. Dicirvos que a maioría dos sitios do país chamase cantar o desafío. Cal é a técnica da regueifa? O que temos que ter claro é que temos que facer en moi pouco tempo cuarteta. E para facer unha cuarteta temos que conxugar dous termos, que é rimo e rima. E depois temos que tamén ter unha cousa clara, ter a capacidade de inventiva, que hai veces que temos, hai veces que non temos, pero improvisamos. Cando o inxenio e a inventiva van ben, as cuartetas salen bonitas e con retranca. E logo tamén temos que ter a capacidade de saber escoitar, porque o compañeiro tamén fala, e temos que escoitar o que di. A palabra zanfona ven do grego sinfonia, a través do latín, e significaba en orixe concerto, aínda que xa no mesmo latín designaba un instrumento musical. A zanfona é un instrumento de corda e está moi asociado aos romances de cego e á música de romería. Unha representación moi antiga da zanfona está no pórtico da Gloria da Catedral de Santiago. Ten a variante zanfoña. E que é iso de retranca? Bueno, a retranca é aquela agudeza que ten que ter unha persona para a veces deixar as cousas no aire, sin dicilas, para desacreditar ao compañeiro dunha maneira astuta e a picardía, non? Sobre todo. Algo que está neste país, por suposto. Cales eran os temas máis habituais nas regueifas de antes? Antes supoño que se tratarían uns temas, pero son os mesmos que agora. No, evidentemente que os mesmos que agora non. Por qué? Porque a regueifa era o pan de boda que pagaban os padriños da noiva. E se os padriños eran ricos, a regueifa era boa. Se os padriños eran pobres, a regueifa era pequena. E se a regueifa era pequena, os primeiros a primeira en recibir as cuartetas desmesuradas xa eran os padriños e máis a pobreza deles. Se a noiva tiver relacións antes do casamento, xa se armaba un pitoste. Moitas veces as bodas nalgún sitio xa se teña desfeito por ese tipo de cousas, non? Porque claro, con pai e unha nai escoitan que lle falan mal da filla e deixan aquele burro, pois non é nada bom. E agora, que temas se tratan agora nas regueifas? Pois de todo tipo, depende do que teña pasado. O regueifeiro, como a min gustame chamarlle o poeta do inmediato. Entonces, por eso a regueifa sigue viva e por eso vai seguir viva sempre. Esta é unha locura, xuntas as necesidades, compañeros, ca fartura. Seguimos improvisando, e para iso temos o rap, unha especie de regueifa moderna con rima libre e letras provocadoras. Da man de Dios que te criu, imos conectar os sons do Bronx de Nova York co concello de Ordes. Dios que te criu que dis que andan adaptando ao rap unha letra de Celso Emilio Ferreiro. Como din eles, o poeta máis punky. Ei, é Celso Emilio Ferreiro, Rapa Paulo Produccións, García MC, como é de KTC. Lingua proletaria do meu povo, eu falo porque sí, porque quero, porque me gosta, me peta e dá magaña, porque me sai de dentro, alá do fondo dunha tristura aceda que me abrangue ao ver tantos patufos desleigados, pequenos mequetrefes en raíces, que ao por a garabata xa non saben afirmarse no amor dos devanceiros. Que pasa, Matías? Espera, corta. Que tal, García? Como vai eso? Que tal, que estás facendo? Pois estamos aquí grabando un temiña de Celso Emilio Ferreiro, dun poema de Celso Emilio. Imos ver a xente aquí. Que estamos aquí, sí. Que tal, rapaces? Que pasa, hombre? Como andamos? Que tal? Que pasa? Que tal, xente? Como andamos, cazador? Que pasa, hombre? A ver, que me pode explicar que é iso do rap e do hip hop? O rap é a música do movimento hip hop. E o hip hop é o movimento que engloba graffiti, break, curtablims, o sea, a arte de manexar os pratos. Que ten que ver iso do graffiti ca cultura do hip hop? O que é o graffiti, pois, é a expresión artística tamén, como dicía Marcos, do movimento hip hop, non? Que a técnica do aerosol, pois nas rúas, pois como plasmar a túa arte, non? Nos muros. Realmente son os rapeiros os que expresan verbalmente as súas ideas mediante a palabra que pois, é a arma, por dicirlo así, máis forte que temos, non? Pero bueno, eu tamén teño a miña pistoliña pequena que é o prato, non? Eu podo tamén dicir palabras, tamén podo queixarme con ele, é unha maneira boa tamén de opinar sobre as realidades. E o galego é un bo idioma para o rap? Son como calquer outro idioma. Penso que non hai un idioma
mellor que outro para o rap, home, podemos decir que ten unha maxia cojonuda para o rap, pero bueno. Pois máis que nada falamos das nosas realidades, non? Pois da nosa realidade máis cotidiana. Pero, pois, solo ese feito, non? De falar da realidade máis cotidiana, pois o fai tamén como moi global, non? E se trata un pouco, pois, todo, non? Un canta Galicia, terra do meu pai. Ala! Si vas por las platerías a rezar a Curticela. Miña terra galega. Absinina grofina. Quand tu me tiens dans tes bras, tu me parles tout bas, je vois la vie en rose. Heute hier, morgen dort, bin kaum da, muss ich fort. Y volveré contigo a mesa tú quieres. Sé que estás arrepentido. Ya te estoy malito, hija. Malito, muchas gracias. No graffiti, por exemplo, lle chaman writers, ¿no? Escritores de graffiti, o sea, grafiteiros. Nos chamamos de gamberros. Queimar o plato, non dicimos fai escrar, senón queima o plato aí, murdo, non? O sea, dalle lume aí, non utilizamos bouralle aí o instrumento. Mallar usámoslo moito tamén. Pois hai que ensayar, non? Hai que mallar aí hasta que quede mallado. Home, hai unha expresión que nos usamos aí para decir de cando queres que clavala na caixa da batería, non? Está o bombo Charles caixa, pois no final aí da batería decimos cascalla na caixa para eso, facer que, o sea, para querer decir que remata a rima na caixa, non? Na caixa da batería. Sample, que é coller unha mostra, non? Pois unha mostra, pois samplear mostras en galego. A veces para ensayar e tal unha xente maior dice, "Sedes facer eso do jijó, o jijó." Miña nai, pois, os calzoeiros, non? Como vamos así cos pantalóns así e tal, pues, usaban os calzoeiros aí e tal. Pois pode ser un sinónimo de rapeiro, non? Sí, disque. ¿Cómo? Diz que podes atrapar as parábolas parafraseadas con retranca. Atrapas forte tan en fronte, tú ajastas pista. Aprenda chispa, mente, lingua, apúntalle ben porque vou andar rápido como miñato cun foguete metido no cubo ourando. Dios que te representando. Vai agarrando ben o trueiro por se escapan as palabras. En corme son percebes en ordes que enormes compasas. Teñen caras, a veces teñen mans. Poden namorar ou mandarte a tomar por palabras. O uso da palabra rapeada. Dios que te criu, rima almacenada. Podes dicir todo ou non dicir nada, usando a lingua como se nada. Nos usamos a palabra en forma de rap real. Nos facemos rap en galego porque nos sale dos vocablos, xuntámolos, construímos párrafos largos. Cantigas de mal, decir cantigas de escarnio. Unímolos en versos, pensamentos, en mensaxes ou en conceptos concretos ou abstractos. O de menos, acción, expresión, comunicación son os nosos medios. Dios que te criu, así expandimos e medramos. Cazad estas palabras, ata logo, xa nos vemos. Falamos das semellanzas e das diferenzas entre a regueifa e o rap. Creo que a principal parecido é que tanto a regueifa como o rap se preocupan de facer un pouco de abogados da sociedade, criticando aqueles problemas que temos hoxe en día. Digamos que as dúas especialidades narran a actualidade. O rap acaba de chegar, polo tanto non ven da nosa tradición, e a regueifa sí que está totalmente entroncada coa música popular. A regueifa, como ven efectivamente da música popular, adáptase a esas medidas, aos versos octosílabos, ao ritmo das cuartetas, e o rap ten outra maneira de facerse, que é en prosa, non? O rap suele estar preparado, non ten un grado de improvisación tan grande como a regueifa, e a regueifa é prácticamente improvisada ao 100%. O actual nome das notas musicais provén dun poema relixioso medieval dedicado a San Xoán. Considérase que foi Guido d'Arezzo o músico que lle asignou o nome ás notas usando a primeira sílaba de cada verso, aínda que só nomeou as 6 primeiras. No século XVI recibiu o seu nome a sétima, pero non da primeira sílaba do verso, senón das iniciais do nome de San Xoán en latín. No século XVIII cambiouse ut por do, a primeira sílaba da palabra Dominus, señor en latín en referencia a Deus.
E de Ordes marchei a Pontevedra buscando outros tipos de música. Sei que ali hai un seminario permanente de jazz que leva anos formando futuros músicos e difundindo este estilo. A música clásica, Música country. rap, Samba. rock, Blues. A música infantil. Os tangos. A música sacra. Esas son as que máis me gustan, as da canción de autor. O heavy metal. A samba. Pop. Jota. muñeiras. O jazz. Ave, como se chama a música que ti fas? A música que eu fago é un auténtico barbarismo, a palabra, chamase jazz. E que é o jazz? O jazz é unha música que eu máis que definila como un estilo musical, definiría como un concepto, como unha maneira de concebir a música. Claro, e un concepto no cal priman a espontaneidade, a improvisación, a música do momento, quizás serían tres ingredientes fundamentais. Pero, por outra parte, sen renunciar nunca, pois a outro aporte importante como é a tradición clásica europea, que tamén lle deu moito ao jazz. Píchelo, escribe aí un 5x4 máis. 1, 2, 3, 4, 5... Crees que o jazz ten vínculos ca nosa música? Pero hai todas as músicas do mundo. O jazz as pode coller apoderarse delas ou polo menos coller certos factores que teñan interesantes. O pentagrama é unha gaiola e as notas están presas nesa gaiola. Se faz esa metáfora, pensas que os músicos, cando tocamos, liberamos esas notas dese cárcere e lles damos vida, e as facemos libres. Eso sería, eu creo que, a mellor traducción de darlle xeito musical a algo. É tocar con xeito, tocar continuo, tocar adecuadamente, non ser un trapalleiro. Vale, está desposindo. A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Cando Carolina baila, o lagarto dalle o rabo. Bailaches, Carolina, bailei, sí, señor. Dime con quen bailaches, bailei con meu amor. Bailei con meu amor, bailei con meu amor. Bailaches, Carolina, bailei, sí, señor. Supoño que haberá linguas que achegan máis palabras á música que outras, non? Digamos que cada compositor patrio, digamos os rusos, digamos os franceses, digamos os italianos, cada un tentou impor a súa nomenclatura. Pero cando un ve partituras, digamos que xa son partituras de consenso internacionais, pois ve moitísimas partituras traducidas. É complicado, porque tens que adaptar termos, traducilos, facer traduccións libres deses termos, e ás veces é difícil. A propia palabra da música, jazz, é intraducible. Swing, que é a maneira, este swing, a maneira na que se leva o compás é un estilo de jazz moi definido que se chama swing, tampouco se pode traducir. Swing quer decir balancearse en inglés. Pero claro, non vas a decir, imos tocar un tema a balanceo. O sea, non podes facer iso. Entón, tens que adaptar esa palabra, utilizala, e de feito nin siquiera se fai a tentativa de galeguizala. Cando un está nun estudio de grabación e acaba de facer unha toma de unha composición con todos os músicos, grabada en directo, e quere axustar volumes ou quere axustar ecualizacións ou quere incluso facer certos editaxes, é dicir, cortar e pegar certas partes, ou mellor unha nota que está mal, un acorde que está mal, calquera cousas deste tipo, un está facendo unha mistura. Entón, termar do pulso é que o tempo de un tema non baixe, se manteña. Fixar a maneira na que un tema se toque, iso que é arranxar música. Solfexo, orquestración, sostido en vez de sostenido. Entón, ás veces, o contacto co portugués é interesante. Por exemplo, isto. Isto en portugués chamase tarola. En castelán, caja. Entón, nós podemos utilizar ou caixa, pero a min tarola é unha palabra moi simpática. Entón, gustame utilizar tarola. E mesmo non as baquetas, non os paus, senón os que teñen como filamentos metálicos, chámanse escobillas, en castelán, e os portugueses chámanlles vasoires. Vasouras.
E nós podemos chamar vasoiras, porque temos a mesma palabra para designar o que é unha escoba. A palabra vasoira ou vasoura, que dos dous xeitos dicimos, está emparentada con barrer e posiblemente co castelán basura. As vasoiras facíanse antes xeralmente de xestas. Hoxe utilízase moito a palabra escoba para diferenciar as vasoiras feitas na casa fronte ás compradas no comercio. Escoba deriva do latín scopa, unha variedade de xesta. O Xabarín Club fixo que varias xeracións practicaran ou aprenderan galego cantando co porco máis famoso da televisión. Lingua e videoclip xuntáronse neste club de miles de socios que foi todo un fenómeno televisivo. Somos do club de na galega, por fociños, por cacheiras. Somos do club de na galega, somos do club, somos do club. Hoxe quedoume ben claro que podo cantar e facer calquera música en galego, ben sexa cunha gaita de cana, regueifando, queimando prato ou facendo mesturas para acompañar un poema de Rosalía de Castro. A vindeira semana seguiremos cazando. Tocamos outra? Vamos. 1, 2, 3, sí. De melodías e de sons. E como non, de palabras, que son as que nos dan a... Repetimos. As presentacións. As presentacións. Caso texto, no, quita que toca. Supoño que con... Cal era a pregunta?